Os nenos e nenas que participan nas actividades do Verán Cultural do Concello de Ribeira desprazáronse esta mañá nunha saída ata a Feira Artemar. 200 nenos e nenas de Ribeira participan este verán nos campamentos de conciliación postos en marcha polo Concello para axudar na conciliación familiar e laboral durante a época estival. Acompañados por monitores e monitoras, os nenos e nenas desfrutan de numerosas actividades e tamén aprenden moito, ao tempo que xogan con compañeiros e amigos. Pois, bueno, polo general, nós estamos cos nenos de luns a venres, é un campamento que dura simplemente os 2 meses do verán, pero intentamos que sea o máis dinámico posible, facemos un montón de excursións por toda a cidade e así mismo facemos un montón de visitas a museos, exposicións e demais para manter un pouco a cultura do lugar. E hoxe toca o Lustre Rivas e tamén ides ir á carpa, non? Sí, vamos agora á carpa e vamos a aportar un pouco do que nos facemos nos nosos talleres para colaborar pois co Artemar, que é a feria que temos estes días aquí en Ribeira. Esta mañá, os rapaces e rapazas visitaron a exposición sobre os petroleiros de Astano no Centro Cultural Lustre Rivas e tamén a carpa gastronómica de Artemar, onde participaron coa colocación de un mural xigante elaborado por eles mesmos sobre esta feira. Fizamos un mural, cada neno segundo o seu nivel, pois elaboraba pezas un pouco máis complicadas, un pouco máis sinxalas, é a nosa pequena aportación. No Centro Cultural Lustre Rivas, os rapaces puideron coñecer a exposición Xigantes, ao tempo que recibiron as explicacións sobre a mesma por parte do técnico de Cultura, Unai González. Esta é unha exposición que fala sobre os petroleiros que se construíron en Astano entre o ano 1964 e o ano 1982. É unha exposición con fondos de Exponap que ven a través da Diputación da Coruña por varios concellos da provincia, entre eles o Concello de Ribeira, organizado pola nosa Concellería de Cultura, e estará aquí no Centro Cultural Lustre Rivas ata o 4 de setembro. Como sabedes, se pode visitar de lunes a sábado, mañá e tarde. O que reúne imaxes dos distintos petroleiros que se construíron esos anos, pois sabemos que bucos de gran tonelase, dos que estamos orgullosos todos os galegos, que produciron ademais unha gran carga de traballo na Ferrolterra desos anos dos 70 e 80, e ademais se compón, a parte de paneles con fotos explicativas, o tonelase das embarcacións, a eslora, etc., o ano de construción, a posta da botadura no dique e demais, tamén de maquetas, de un audiovisual donde falan testimonios de obreiros, de constructores, de empresarios, etc., e isto vai acompañado dunha unidade didáctica que se lle dá aos nenos e as nenas que tamén veñen a visitalas para que se lle faga máis sinxelo que a propia explicación. Estamos moi contentos co número de visitas que está tendo a Expo, tanto a nivel particular como grupos organizados, como este caso dos nenos dos campamentos de conciliación do Concello. O campamento está a chegar ao seu fin logo de máis de mes e medio de actividades. A valoración deste ano é moi positiva. Pois a valoración é genial, a verdade é que os nenos aprenderon un montón, deixanse levar cada vez un pouquiño máis, cousa que nos agradecemos, porque che permite facer cousas moito máis lúdicas. Ao remate do mes de agosto, os cativos despediranse de esta aventura.